Ola, moi boas tardes, noites a todos e a todas. Continuamos co ciclo de debates enmarcado dentro de Clínica de Casas e que as compañeiras iniciaron a semana pasada con un moi interesante debate alrededor da vivenda digna. Nesta segunda sesión falaremos sobre a vivenda de estudantes e como son as condicións de vivenda do estudantado na Coruña, pero non só na Coruña. Como reza o cartel, xa sabedes, é un piso de estudantes. Pedirvos, por favor, a todas e a todos que desconectedes as vosas cámaras para que a charla ou o debate sexa o máis fluido posible e tamén comentarvos que se tedes algún apunte ou queredes participar o podedes facer levantando as mans e a nosa compañeira administradora irá tomando nota e faremos dúas roldas de intervención. Unha a medio camiño da exposición e outra ao final. Comentar que, bueno, por favor, encendan os micros os intervintes, volos presento. Hoxe van a participar Tania García, Michael Juan, David Pereira e un servidor, Daniel Rodríguez. Todos temos unha experiencia común, somos ou fomos estudantes na Universidade da Coruña e, bueno, sin máis dilación, lle dou paso a David Pereira. Sí, hoxe viñamos a falar un pouco das nosas experiencias de cando fomos estudantes. Vamos a presentarvos un pouco os diferentes lugares nos que estivemos vivindo na Coruña. Bueno, isto é para evidenciar que bueno, como ven sae nese cartel, nese cuadro de Van Gogh, pois hai certos grupos pois que viven dunha forma moi determinada e que incluso nos chegamos a acostumar a vivir con esas limitacións en vivendas que o mellor noutros momentos da vida pois non elixiríamos. Cris, se queres pasa a imaxe cando queiras. Bueno, eu no meu caso persoal, cando me deron a praza para ir a Coruña, me deron tamén a beca, e, bueno, eu tiña como opción ir a unha residencia donde podía ter unha beca para residir Rialta. Ao final optei por siglo XXI porque tiña a beca do Estado, entón me sufragaba unha parte diso. Estive na residencia, a verdade que moi pouco, un mes, porque xusto me enterei que despois un veciño do meu edificio, de onde eu son, pois ele estaba vivindo nun mini piso en Castro de Viña, que era este de aquí. Como vedes, é un piso que ten dúas estancias, unha habitación e un salón, unha pequena cociña, un recibidor e un baño. E, bueno, el estaba pagando, pois nese momento eran 400 euros e me ofreceu pois irme con el, poñerme no salón e ali me fun, porque inda así pois contaba con que aforraba diñeiro. Vivir en Castro de Viña é un tema pois moi curioso, porque a verdade, isto era un destes mini pisos, destes edificios que están en ladeira. Polo tanto, o piso era un semisoto, é dicir, estaba máis baixo da cota por onde se entraba, se tiña que baixar para chegar a él, tiña un balcón e ese balcón ainda daba a parcela veciña na que o propietario tiña unhas ovellas, co cal era un entorno pois bastante curioso. Unha cousa unha mistura aí entre a universidade e certas inercias do rural. Vivir en Castro de Viña, pois, bueno, estaba moi cerca da facultade, do campus da Zapateira, pero, bueno, logo de cara ao centro, pois era certamente complicado. De feito, para sair había que volver en taxi, para facer a compra o máis cercano era o Carrefour, había que subir a compra en autobús. Bueno, había toda unha serie de limitacións
que Tania, unha compañeira, tamén viviu en Castro de Viña e tamén sufriu. Sí, efectivamente, eu cheguei a Coruña no 2013 e a verdade é que vin a buscar piso con miña madriña e con miña nai e non tiña apenas referencia do que era buscar piso de estudiantes, nin como se facía, nin nada. Entonces, fomos adiante da facultade a ver que anuncios había nas farolas e esos míticos anuncios de que se alquila piso e estábamos chamando a números que víamos por aí. E veunos unha señora e preguntounos que se estábamos buscando piso para min e díxonos que ela que alquilaba tiña unha casa, pero que eran moi maiores, entón que xa non vivían aí e que yo alquilaban a estudantes, que si o queríamos ir a ver. Entonces, nos fomos as tres moi contentas e cando chegamos ali resulta que alquilaba a planta de arriba a chicos, a planta de abaixo a chicas, pero, o sea, foi entrar ali e eu mireinas en plan, por favor, non me deixedes aquí. Era terrible. E nada, salín dali super triste, en plan, non pode ser que isto sexa buscar piso de estudiantes. Claro, xa me deron a charla miña nai e miña madriña, en plan, a ver, Tania, buscar piso de estudantes, pois, é complicado, non te podes poñer así, a ver, xa sabes, é un piso de estudiantes, que máis lle pides? E nada, despois de comer, vimos xa a axencia que hai ali no propio Castro del Viña, ensinaronnos un piso destos, debe ser no mesmo bloque no que viveu David, que é do ano 2008, e, bueno, entrar aí, pois, xa foi outra cousa. Era un piso que se vía novo, tiña aparentemente uns servizos acorde co que se pedía, e xa nos miramos en plan, este é o piso. E acabei vivindo aí. E como se ve, pois nada, ten xa a propia entrada era a cociña, tiña un baño bastante decente, e a peculiaridade deste piso é que foi pensado para unha persoa ou unha parella e tería unha habitación e un salón, pero ao final acabaron convertindo o salón nunha habitación máis. Entón, por exemplo, non tiñamos salón e para ir ao tendal había que pasar pola que era a miña habitación. Entón, a nivel de privacidade e iso, pois, bueno, eu levame super ben con a miña compañeira, non tiñamos ningún problema, pero sí que alquilar un piso para 2 persoas nesas condicións, pois, bueno, un pouco regular. Despois, o que comentaba David en tema de servizos, vivir en Castro del Viña, pois eso, para os buses acabábanse ás 11, e había que vir en taxi. Os taxis, eu recordo que tanto che cobraban 12 euros como 18, dependía, non sei moi ben de que. E así. E, por exemplo, de subir a compra desde o Carrefour, eu teño subido moitas veces camiñando, e, bueno, cos cartóns de leite, eso, sen aceras, todo moi mal. E así, esa sería a miña primeira experiencia aterrizando en Coruña como estudiante. Non sei, Michael, creo que tamén coñece algunha peculiaridade da Zapateira en canto a estudiantes, non? Sí, bueno, yo como vivo en Bergondo, yo no tengo experiencia de piso de estudiantes en Coruña, ¿no? Porque claro, yo vivo con mis padres y bueno, yo el problema del transporte y todo eso también lo sufro bastante, porque viviendo en Bergondo, pues por ejemplo, cuando vas a tomar algo de noche, el taxi ya ni siquiera es una opción. Yo dependo del coche para todo. Pero sí que como estoy dentro del colectivo Anomias, sí que tengo algo de conocimiento sobre el caso de las infraviviendas de Zapateira, que es un caso que, bueno, con el tema de la demanda de vivienda que surge en torno al campus de la universidad, en toda la zona de Zapateira fueron surgiendo un montón de ofertas de viviendas, unas buenas, como por ejemplo, bueno, buenas como que cumplen la normativa mínima de habitabilidad, como es el caso de las viviendas de David y Tania, y luego también hubo otros casos de infraviviendas que siguen todavía ahí, que llevan unos 20 años así, y en la actualidad son como 104 infraviviendas, que la mayoría siguen en uso, y que, bueno, aunque por parte del ayuntamiento no se considera así, si lo contásemos como un asentamiento precario, sería el segundo asentamiento más grande de la ciudad. Porque son como viviendas
que no tienen ningún tipo de cédula de habitabilidad. Ya cuando se hicieron, se hacían fuera de cualquier marco legal en cuanto a las normativas urbanísticas, pero como llevan ya 20 años construidos, toda la infracción que cometieron en su momento ya prescribió. Pero el tema es que los propietarios siguen alquilando esas infraviviendas que tienen problemas de humedades, porque las calidades con las que están construidos son muy malas. Tienen problemas de humedades por capilaridad, tienen problemas de que incluso hay rajas en las paredes por las cuales entra el viento literalmente, y los propietarios se desentienden totalmente de arreglar y tener esas viviendas en unas condiciones mínimas. Y en la actualidad, el perfil de gente que habita en esas viviendas, aunque igual en sus inicios era mayormente estudiantes que buscaban un lugar cerca de la universidad y que no tuviesen que caminar mucho ni coger transporte público para llegar a su facultad, en la actualidad la cosa derivó más en que hay pues gente con trabajos precarios que, como con el tema de la burbuja del alquiler, pues ya no pueden alquilar un piso en Coruña, y la única opción que tienen de tener un piso o un apartamento con cierta intimidad que no tengan que compartir con alguien, pues son estas infraviviendas. Y bueno, luego creo que ahora Dani va a hablar de su piso en Os Mallos. Sí, no meu caso, eu aterricei na Coruña como estudante universitario en 2003. Nun inicio busquei a oferta pública de residencias que pudera haber na Coruña e me atopei co primeiro golpe de realidade que non existía esa oferta. Sí que había pois unha serie de plazas concertadas en diferentes residencias privadas que iba a ser nun principio a miña residencia ou o meu lugar habitacional aquí na Coruña. Pasados os días e despois de informarme de compañeiros que tamén se viñan para aquí, para a Coruña, ademais, ao final fixemos un grupo entre 3 ourensanos que aterrizábamos na Coruña e nos dispuxemos a buscar piso na Coruña. Claro, o hándicap de non coñecer a cidade é gordo. E nun inicio, bueno, vimos unha oferta moi variada de diferentes barrios, pero claro, o tema do precio é algo moi importante para un estudante. Pensade que ser estudante é xenerar gastos e ter pérdidas en todo momento, máis alá de poder ter ou non ter unha beca. Finalmente atopamos este piso que se ve en pantalla, estaba localizado na zona dos Mallos. Non tivemos en conta determinados factores que a posteriori se fixeron determinantes para abandonar o piso. Neste caso, pois, éramos 3 rapaces os que íbamos a compartir espacio. Como vedes neste croquis, bueno, na parte superior as 2 estancias máis pequenas serían cociña e baño, as outras 3 estancias que están inmediatamente próximas serían os dormitorios e finalmente o salón. Podedes comprobar que 2 das estancias son totalmente interiores. De feito, por exemplo, a miña estancia en concreto era un afortunado porque tiña unha ventana que comunicaba co patio interior e podía ventilar a miña habitación directamente. Cuestión que os meus compañeiros, ou ben, un deles o facían a través da miña habitación ou outro compañeiro tiña que facer a través do salón, o cual, pois, a verdade é que xeneraba bastantes incomodidades. Como decía antes, foi algo que non pensamos nun principio, pero foi un factor que a posteriori se fixo determinante para abandonar este piso. Comentaba antes, Tania, o tema da intimidade. A miña primeira toma de contacto con un piso con habitacións a italiana foi este. Non sabía o que iba a implicar. E en temas de intimidade é crucial. Ao final, Hugo, que era o meu compañeiro e máis eu, era como se estuéramos en unha residencia, en unha habitación compartida, porque, ao fin e a cabo, cualquier cousa que pasara nunha das 2 habitacións, na contigua se vivía como se fora próximo ou inmediato. Decir que, bueno, o piso este, se nos quedamos con él, era porque tiña un precio bastante razonable. Este precio bastante razonable era derivado de que, dende a súa construcción, no ano 66,
non se fixera ningún tipo de mellora no piso, e aínda que as carpinterías das ventanas en concreto, por exemplo, non eran de madeira, o cual xa era unha pequena evolución, porque os de aluminio necesitan menos mantemento, sí que o mantemento mínimo de xuntas, selladas e demais non se fixera. Entonces, directamente, pois, vivíamos en un entorno que era moi húmedo e que non era estanco, o cual, pois, se pode derivar pois problemas a nivel físico ou de enfermidades, sobre todo se un dos nosos compañeiros pois, tiña problemas respiratorios e demais, e, bueno, un entorno así non era o mellor para as súas circunstancias. Outro detalle que tampouco tivemos en conta, e evidentemente é o primeiro ano que te vas fora, non te plantexas como ten que ser unha cociña mínimamente pois para poder cociñar. Moitos tiramos de tupper e demais, pero quen máis e quen menos pois termina cociñando, e neste caso, claro, evidentemente, igual que o resto do mobiliario parecía saído da casa dos Alcántara, a cociña non iba a ser diferente. Era por módulos, era a cousa máis complicada para ter limpa no mundo e claro, como rezaba o cartel, un piso, xa sabes, é un piso de estudantes, é dicir, por detrás do eufemismo, é un piso de estudantes, parece que moitas veces está o todo vale. Collo pois o mobiliario máis barato que poda topar por aí, ou o traigo da casa do pueblo, ou collo de descartes de outra xente que fai reformas, o meto neste piso no cual non invirto un mínimo para que sexa confortable e meto a estudantes, porque ao final os estudantes non se van a queixar e hai máis, e se non lles gusta, pois que se tire directamente, non? Entón, claro, todo este razonamento, por un lado, non me arrepinto de ter ido a un piso, porque en intimidade, pois evidentemente, ganei máis que se estaba nunha residencia de estudantes con unha habitación compartida, pero ao final, escapando desa habitación compartida dunha residencia de estudantes, acabei nunha habitación compartida nun piso de estudantes. O cual é irónico, pero xustamente acabei no que quería evitar. Sen máis, bueno, esta foi a primeira toma de contacto, como decía, aguantamos un ano, aínda que nos ofreceron continuar nel, pois xa con un pouco máis de experiencia, non? De coñecendo a cidade, coñecendo os diferentes barrios, nos mudamos a outro lado. Como aspectos positivos, non todo iba a ser negativo, estábamos na zona dos Maios, é dicir, estaba ben comunicado, entre comillas, co tema da universidade, hai unha parada máis ou menos próxima, aínda que estábamos nos arrabales, sí que estábamos en contacto coa cidade, iso nos permitía, pois, ter un acceso máis fácil que estando no Castro del Viña, pois a oferta ou a programación de ocio de A Coruña e bueno, un pouco esta foi a miña primeira toma de contacto con un piso de estudantes e decir que deste sí que aprendimos todos os factores que non queríamos. É dicir, esta primeira experiencia nos valeu tanto a min como o resto de compañeiros para ter moi claro nas seguintes vivendas que temos na Coruña que factores non estábamos dispostos a pasar por eles. Evidentemente, sempre tendo en conta que os estudantes sempre buscamos que o precio sexa razonable. Se non estaríamos en outro tipo de vivenda, en outro tipo de piso. E lle volvo a dar paso a David, que nos quere comentar a súa seguinte experiencia. Sí, eu, como dicía Tania, se a privacidade era un factor importante, eu xa non tiña solamente o problema de que pasaban por onde eu dormía para ir a colgar a roupa, senón que ao final era o salón, a cociña recibía a luz do salón, e ao final pois era unha situación de bastante pouca intimidade, e onde eu, a verdade, estudaba na mesa da cociña porque tampouco me plantexei poñer unha mesa aí no salón e, bueno, non daba distribución cun espacio tan pequeno. Non sei se era o mesmo bloque que Tania, a verdade é que hai moitos bloques de decenas e decenas de pisos, ese mini piso
foi polo que máis paguei na miña residencia na Coruña, é dicir, vivir fora da cidade non é barato, é dicir, aí eles, os propietarios deses pisos, pois bueno, o tiñan bastante, é dicir, lle daba bastante rentabilidade. Sobre todo para o tamaño dos pisos, en relación ao precio sí que saía caro. Sí, o piso era relativamente novo, pero bueno, ainda que fora novo, pois tiña pontes térmicas, salían humidades, eu tiña unha cristalera, pero bueno, as vistas da cristalera eran a refinería, pola noite facía unha especie de Matrix así, e bueno, había unhas cortinas para para cerralo, que non había persianas, pero bueno, deixaba bastante que desexar. Ao final eu aguantei 2 anos, porque me levaba moi ben con o meu compañeiro, de feito, cando nos pasamos os mallos, se viu o meu compañeiro tamén, que era veciño, eu a verdade, a primeira vez que entrei nos mallos, é dicir, xa fora por estación, xa fora por a Ronda do Outeiro, pero cando me metín por esas calles, dixe, mima, eu aquí non quero vivir, eu teño que buscar outro sitio, porque evidentemente se vían edificios nos anos 60, 70, 80, bueno, se vía un aspecto pois bastante nas beirarrúas, nas rúas, bastante pouco cuidado. Eu me acordo de cando estaba buscando un piso preto da estación, barato, todo isto, e me acordo desa frase cando fun a ver de que o caseiro antes de entrar dentro dice, bueno, non te esperes moito, non se lle tocou este piso, bueno, xa sabes, un piso estudiante, e o piso era como Cuéntame, o que pasa é que, claro, no 2010, é dicir, 40 anos máis tarde, con mobles de fai 40 anos e con 40 anos a espalda, incluída a cociña. E ao final atopamos este piso nos mallos que estaba bastante ben. Curiosamente, antes de ver este, vimos outros, que este era dun propietario que era de Noia, que o alquilaba el directamente, tiña varios pisos, é dicir, o que ocorre nas cidades coa propiedade non soamente son propietarios da propia cidade, hai outra xente pois, que decide investir aí porque lle dá maior rendemento. E, bueno, este é un piso de 4 habitacións que normalmente os estudantes buscamos porque, ao final, se amortiza moito mellor o prezo. Nós estábamos nun cuarto piso, pero este edificio ainda tiña 6, tiña, 2 habitacións á rúa, 2 ao patio de Mazá, e logo tiña un patio exiguo de 3x3, de Código Civil, donde tiña 6 plantas para arriba. Eu me lembro moi ben deste piso, porque cando colgaba a roupa no tendal principal, que era o de patio de luces, que era o patio interior do edificio, bueno, cheiraba toda a roupa a cociña de todos os veciños. De feito, era curioso, tamén se escuitaban moitos ruidos, e incluso o veciño do primeiro, de vez en cando sacaba o can se poñía a roncar polo patio, resonaba por todo o edificio, que o cal era moi curioso. Neste edificio, pois, era tamén dos anos quizáis 80, bueno, tiña humidades, era bastante frío no inverno, e na que, bueno, tiña unha calefacción de acumulación, bueno, había unha das habitacións, pois, que era un poquinho máis pequena, e que, bueno, por sorte lle tocou o último en chegar, que tamén o último que chega a cada piso, pois lle soe tocar a habitación peor, e, bueno, nese sentido, pois tamén non é soamente o piso, senón a habitación que che toque. Puiden elexir unha que era mediana, e, bueno, quedaba ao norte, co cal se montei a miña mesa de estudio e todo iso. E, bueno, neste piso, a verdade é que estiven bastante tempo. Logo me pasei a unha torre, se estaba moito mellor, porque, bueno, tamén moitos dos veciños eran xubilados, pero bueno, tamén vin cousas por aí, e vin cousas en casas de compañeiros, o que dicía Dani, de que entraba o vento polas ventás. Unha compañeira tiña un piso donde era vidro con vidro, é dicir, deixaba 2 centímetros e por aí pasaba todo o vento. Na Coruña en inverno iso se nota. Sí,
De feito, para tres ourensáns, no noso caso, que estamos acostumbrados a un clima sin tanta humidade, foi duro, sobre todo o primeiro ano. Se alguén máis quere intervir, dixéramos bueno, podedes levantar a man, vos damos paso, se queredes contar algunha experiencia ligada con isto, ligada cos espacios, coas vosas experiencias persoais. Se levantades a man, nos podedes interrumpir en calquera momento. Se non, Dani, se queres explicar ti o seguinte, No, despois de pasar polos mallos. así, lle dou un pouco de tempo a se alguén quere intervir e demais. Decir tamén dos mallos, que nós, por exemplo, cando falamos cos nosos caseiros para decirlle que non estábamos cómodos, que necesitábamos outra cousa e que o máis probable é que nos queríamos marchar, bueno, non vou asinalar directamente, pero digamos que esta xente que tiña un bar moi conocido aí na zona dos Mallos eran auténticos xestores de pisos de estudantes, é dicir, no momento en que nos dixemos que queríamos marchar, dixeron, no, que vos podemos enseñar outra cousa que vos vai a encantar e demais. Vimos 6 ou 7 pisos, todos na zona dos Mallos, destos mismos propietarios, e todos nas mismas circunstancias ou incluso peores. E moitas veces te sentías como me están puteando, é dicir, me están vendendo aquí como que, joder, que non está tan mal, non sei que, non sei cuánto. A mí me gustaría ver esa xente vivindo xa non un ano, é dicir, uns meses, nas condicións nas que eles decían, bueno, non está tan mal, si total, si sois estudiantes que os dedicáis a andar por aí de festa, estar na universidade, e ao final non estades nunca Como en casa. Como sodes jóvenes non tendes frío. Correcto, correcto. E o que ti decías tamén antes, de que se me esqueceu, joder, habitacións moi pequenas, en moitos dos casos, na organización do piso, estancias que non estaban pensadas para ser un dormitorio, cuartos do teléfono, de la vieja escuela, cousas deste estilo, habilitadas para a vivenda, pois, por exemplo, a un estudante de arquitectura que comeza o primeiro ano, eu empecé en 2003, por aquelas aínda nos mandaban facer planos a man. Eu me acordo de intentar buscar a maneira nese salón, sendo os tres estudantes, de organizar as nosas mesas para poder dibuixar a Villa Mairea a man. E moitas veces te tiñas que ir da túa vivenda buscando espazos nunha biblioteca ou quedándote en aulas arriba na escola, porque, aínda que sexa lamentable, pois o teu piso non che permitía desenrolar a túa actividade como estudante. E, evidentemente, é algo que ti o primeiro ano nin te plantexas porque non, porque tes 17, 18 anos e non contemplas todos estes factores. Claro, entonces a eso quero ir de que, por exemplo, nesta zona hai auténticos especuladores que vivían desto, de pisos que o único que tiñan que dar era beneficios baixos, pero, joder, uns beneficios baixos, cando ti non estás invertindo nada na calidade desa vivenda ou dese piso, é un beneficio moi alto. E eu teño unha pregunta. Algúna vez vos puxeron algunha pega por ser todo un piso de chicos? Ou eso é unha lenda? No noso caso prefería, ou decían no anuncio que atopamos, que foran rapazas. Pero, bueno, nos coñeceron, viron que, pois eso, que a priori non parecíamos demasiado malos e ao final, pois, nos concederon vivir en este piso de mierda no que estive vivindo en Tirana. Vale. Eu pola miña parte tiven experiencia compartindo só con rapaces e tamén en mixto e tamén con rapaces e rapazas e a verdade non notei grandes diferencias. Eu estaba todo dicindo, bueno, que cal será a diferencia o rollo este, como cambiará o ambiente, e non cambiaba demasiado. Bueno, está ben saber que é un mito todo eso de que son máis limpas ou eu que sei que se pensaban os propietarios. Eu só podo dicir que as rapazas normalmente teñen o pelo máis longo. Entón, cando se está uns días sin limpar, pois se aparecen pelos máis longos. Pero do resto, tamén hai rapaces que teñen o pelo longo. Efectivamente. Igual máis duchas atascadas, como moito. Sí. A mí neste piso me pasou un detalle polo que dicía Dani dos rendementos e todo iso. Nós estivemos 2 anos.
o caseiro, a verdade, que nos ofreceu no verán non alquilalo, el lo alquilaba, creo que era algún traballador desprazado, bueno, ou mellor outros anos era turistas. Este ano, ainda que nos deixar as cousas, foi curioso, porque nos íbamos a entrar a iso de mediados de setembro, algo así, e el nos dixo que non podía porque estaba facendo non sei que obras ou iso, que mellor en outubro, nos, claro, preocupadísimo porque a ver se vamos a quedar sen piso, non? Xa tiñamos pactado, e ao final era porque pactara co outra persoa pois que se quedara 15 días máis. Entón, bueno, hai cousas curiosas por aí. Por exemplo, como dicía, estes pisos pois son vellos e teñen pontes térmicas e xeneran humidades e todo isto. E, por exemplo, nós perdimos a fianza pois porque eles consideraban que esas humidades que salían aí pois eran polo uso que nos dábamos e que entón que eles tiñan que repintar e por iso perdimos a fianza. E bueno, esas xa saliran o ano pasado e non tiñen nada que ver con iso, simplemente o difícil lle salirían esas humidades cada certo tempo, pero bueno, cada un tira polo seu. O problema é que os estudantes normalmente non teñen moita forza de negociación, entón... Xa. A min tamén se me olvidaba comentar unha cousa que me pasou coa axencia esta de Elviña, e foi que o día que se supón que nos facían a entrega de chaves e tiñamos o piso listo para entrar a vivir, chegamos ali e resulta que o usaran todo o verán como centro de limpeza do resto dos pisos e tiñamos ali un carrito con roupa de cama, con toallas e con todo e estaba todo sucio e non nos ofreceron ninguna solución, simplemente eu coa miña compañeira e os seus pais pois tivemos que dedicarnos toda a tarde a limpalo para antes de entrar a vivir. E como era para estudantes, pois tanto lles daba e facían estas cousas. Se fose para un particular non creo que lle deran nesas condicións. Sí, tamén sobre isto da limpeza, cando nos pasou isto de que entramos máis tarde porque meter outra persona, de que hai aí a zona de que os estudantes limpan pouco e todo iso, eu cando entrei na cociña que raro cheira, limpamos uns cantos días así o chan, non sei que tal, seguía cheirando mal. Pois resulta que era que tiraran o colacao, non sei que, pola mesa, resbalara todo pola mesa de baixo, entre as tablas da mesa e por abaixo estaba todo un colacao aí reseco que cheiraba que apetrenaba. Entón, isto de que o resto da xente limpa, os estudantes non, pois, bueno, habería que reconsideralo bastante. Sí, a verdade é que sí. Sí, entra un pouco dentro dos mitos urbanos, que os haberá, que non limpen, pero, joder, non te podes amparar en eso para ser un guarro e entregar ou intentar alugar un piso en ese tipo de condicións. Nos, por exemplo, na nosa cociña tiñamos unha fabulosa campana extractora que non estaba conectada a ningún lado. Entón, extraía os fumes directamente cara ao armario. Oh, vaya, campana decorativa, eso sí que... Sí, enchufada estaba, é dicir, ruido facía, pero pouco máis. Pero con iso un poquinho máis o mes, pois cobraban, que tiña campana e salía bonita nas fotos. Bueno, creo que xa ve incluído na grande oferta que nos facían e no grande favor que nos facían por vivir aí. Me están comentando que creo que temos un pequeno problema para levantar as mans. Non sei, creo que hai alguén que quere intervir, pero non nos están permitindo ahora mismo a plataforma que se marquen as mans levantadas. Entón, de maneira ordenada, si aí está, perfecto, one person raise hand. Podedes ir activando o micro de maneira ordenada, por favor, non vos solapedes e sin máis intervide, por favor. Plácido, cando queiras. Sí. Son eu, Sí. o primeiro. Bueno, disculpade, non quería colarme a ninguén. Non sabía se era o primeiro. Bueno, primeiro de todo, que iniciativa tan interesante. Joder, que iniciativa tan interesante. Solo hai unha cousa que querría observar. Que pena que isto non se fixera 45 anos antes. É dicir, a Escola de Arquitectura leva 46 anos funcionando. Hostia, que pena que non teña a Universidade reflexionado
tan descarnadamente sobre o que é a vivenda universitaria. Punto. É unha reflexión así en voz alta. Espero que non quede aquí. Temos que seguir con esta iniciativa. Obviamente están os universitarios vivindo nestas condicións que son similares ás do resto da población, é dicir, non sodes maltratados nin beneficiados de outras cousas que donde non viva o resto da población, pero, bueno, non vou a entrar por aí. O que quería decir é, si pensades que o espacio educa, como é, de que maneira vivir nestes espazos onde estuvestes e seguides vivindo, de alguna maneira pudo alimentar a vosa crítica arquitectónica ou estragar o voso ideal arquitectónico, de alguna maneira. De que maneira ese espazo pudo tervos maleducado ou provocado reaccións adversas á arquitectura. Eso era todo. Parabéns unha vez máis. Gracias. Eu creo que o tema que comenta Plácido é dicir, de que os estudantes usamos uns pisos que son parecidos aos do resto da poboación, nós cando falábamos antes do debate tiñamos a gran dúbida de, bueno, estes pisos que nos usamos 10 anos máis tarde o reformarían, estarán en Airbnb como piso hipster, como piso cobrando unha pastaza por el, ou non intervirían absolutamente nada e ainda irían para eles en grupos máis máis desafortunados que os estudantes, como mellor certos inmigrantes ou como mellor outros grupos en risco de exclusión social. Hai aí bastante que ver e que investigar, porque ao final nós estamos vendo unha foto fixa, pero bueno, estes pisos moita xente pasou antes por eles e moita xente seguirá pasando por eles, co cal é un tema que debemos seguir vendo. Solamente para responder a Plácido, eu creo que pode ser peligroso porque acostuma, é dicir, eu non me leve ninguna sorpresa porque a verdad isto é moi parecido que outros pisos que teña a miña familia, que coñecía, de amigos, de todo iso. A verdad é todo bastante parecido noutras partes de Galicia, pero isto de que acostumbra pode ser preocupante. Sí, eu nesta línea decir que, bueno, que hai propietarios que son auténticos especialistas no cero en inversión e o que queren é buscar unha rentabilidade. No meu caso, non sei que foi deste piso, a verdade é que nunca volvemos máis por ali, pero hai casos nos que evidentemente se reformaron e, curiosamente, no momento en que se reforman, o perfil de cliente que busca o propietario cambia. Vaya por a familia modelo, de pareja con hijo, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, a oferta, que son solo pisos, é dicir, son pisos para estudantes, como que decía antes, por un eufemismo, é dicir, porque están destartalados e son o colectivo que pode estar interesado nestos pisos. Na actualidade se mantolla que hai colectivos máis desfavorecidos que os estudantes, é dicir, todos somos conscientes como hai certos barrios que concentran pisos deste tipo que directamente xa non é que ti teñas unha mala habitación para ti, é que a tua habitación a compartes con outras 3 persoas máis, e hai pisos que son de cama quente. É unha situación que non estamos falando de fai 40 anos, estamos falando da Coruña hoxe e mañá. E despois, a outro que decías, se nos condicionou esta experiencia, pola miña banda, no primeiro ano non era consciente. É dicir, ti cando habitas un espacio, como decirlo, sufres unha especie de síndrome de Estocolmo con ese espazo. É o mellor que ti te podes permitir en ese momento. Entonces, aínda que sexa unha infravivenda, te sintes orgulloso porque é o mellor que te pudeches permitir. Xusto. Eu iba a decir eso mismo, Dani, iba a decir que a miña experiencia en todos os pisos, en comparación co que vira, sempre me sentía afortunada porque do que había acababa conseguindo o mellor. A pesar de todos os problemas que podía ter o piso, sempre era a mellor oferta e iso, o que dicías ti, como que te acabas namorando dese espacio que conseguiches.
Non sei se queredes dar paso a algunha outra persoa que levantou a man. Anda por aí Carmen, que un pouco ligando co que tamén Carmen dicía no debate anterior, eu, por exemplo, ainda cos pisos pois foran bastante malos, e non sei se serían dignos ou non, andaban aí rozando o digno. Eu, por exemplo, fui feliz, eu pasei moi ben, é dicir, ese síndrome de Estocolmo que di Dani, por suposto, eu falaba con Dani que ao final o ser humano é un bicho que se acostuma a calquera cousa, e ao final pode ser feliz case en calquera lado, inda que o lado sea moi malo, o cal é tamén perigoso. E lle deixo paso a Carmen, se quere encender o micro. Hola, escoítase? Sí. Vale, que teña aquí colocado raro, micro e todo isto. Nada, bueno, primeiro noraboa a todas as ponentes, que pareceme tamén, como decía Plácido, moi interesante e necesario este debate, que ao final sempre estamos a falar do pabellón Barcelona, etcétera, etcétera, e poucas veces falamos deste piso nos Mallos, non? Tamén, se somos arquitectas e arquitectos, traballamos seguramente para facer pisos deste tipo, ou mellores, claro, e non tantos pabellón de Barcelona, non? E a miña pregunta, así un pouco para todos, agora todos vos sodes arquitectos e arquitectas. Chegará un momento, ao menos a min pasoume, chegará un momento en que vaiades a ver un piso que vos chama un cliente, non? Para reformar un piso, chegará un momento que ese cliente, cando ti estés falando da calidade do espacio, como traballar, como facer espazos abertos, espazos para facilitar a vida, que vos diga, se total, é un piso para estudantes. Mete aí mobiliario IKEA, pouco máis. Como pensades que será ese momento? Ou como aprender de todo isto, esta reflexión que poucas veces facemos nas escolas de arquitectura, como trasladado a vida real. Tamén o que comentaba Tania e comentaba Dani do tema do privilexio, e que é iso, ser o privilexiado non é unha cousa, poder decidir se vivo neste piso dos Mallos ou na Zapateira digo nas casas de 500.000 euros, non digo nos pisos estes para estudantes, os galpóns. O tema do privilexio, non? O tema é o mellor que podo pagar. Pero, bueno, sobre todo a pregunta para vos é como enfrentades agora isto, que poida chegar un cliente e vos diga se total é para estudantes. Gracias. Gracias, Carmen. Falo eu, que son a máis recentemente titulada. Claro, eu, o sea, aínda non se me presentou ese caso, pero se me presentase, supoño que a miña opinión sería distinta hoxe en día, que me acaba de pasar e sufrín eso moi recentemente, a dentro de 20 anos, non o sei. Ahora mismo, pois creo que sí, intentaría convencer a esa persona de que os estudantes pois tamén son persoas e poñerlle, non sei, ao mellor exemplos ou intentar que comprenda cales son as necesidades reais de uns estudantes en tema de luz, de salubridade, de cociñar, relacionarse con outras persoas, pero tamén a intimidade, espazos para estudar acorde e todas esas cousas. Entón, ahora mismo creo que intentaría convencer ao cliente e leválo por donde a min me interesase, pero eu que sei como sería en realidade. Non sei que opina a xente que teña máis experiencia con clientes. A ver, a nosa obligación, aparte de traballar para o cliente, que evidentemente é o que nos paga, e algo polo que non nos paga, pero que paga a pena facelo, é facer pedagogía. É dicir, a tipoloxía piso de estudiantes como tal non existe. É unha falacia, é unha mentira, é un eufemismo para enmarcar aí o todo vale. Entonces, nós tamén somos libres de, nun momento dado, de decir, pois non me interesa este tipo de traballo, pero máis alá de non me interesa este tipo de traballo, e isto tamén vai coa idiosincrasia de cada un,
eu o que practicaría ou o que intentaría sería facer pedagogía con ese estudante e xa non é un piso para estudantes, é dicir, podemos estar falando dos pisos para a clase obreira e traballadora, que máis ou menos entrarían dentro deste mismo tipo especulativo donde moitas veces nos atopamos máis que arquitectura, construcción. E construcción que vai orientada cara minimizar os gastos e optimizar os beneficios, é dicir, especulación pura e dura. Entonces, eu creo que tamén, aínda que non sexa unha obligación, para nós, como técnicos, como profesionais da arquitectura, é un deber, neste sentido, facer pedagogía e non dar a calada por resposta e, nese sentido, entrar no debate sin medo, sin faltarlle o respeto a ninguén, pero intentando facer mudar esa maneira de pensar. Non sei se hai algunha outra pregunta, pero un tema que non sacamos e que estamos falando aquí todo o rato de pisos con mellores ou peores circunstancias para estudantes. Pero antes falaba Plácido de que pena que a universidade non estudara esta problemática demais. Tamén unha pena que a Universidade da Coruña non fora máis vehemente na construcción dunha residencia pública para os seus estudantes e que os estudantes que caemos na Coruña nos teñamos que ver nesa selva de propietarios particulares que, ao fin e ao cabo, ti tampouco podes intervir ou obligar a un propietario particular a unha oferta que non é pública, é dicir, cada un na súa oferta privada un pouco ofrece o que pode, o que quere ou o que ten. Pero, por exemplo, sí que boto moito en falta que a Universidade da Coruña fora máis vehemente a hora de propoñer e pedir unha residencia para estudantes. Sí, é que ao final o que di Dani é que non hai alternativas, é dicir, hai toda esta especie de burbulla en torno á residencia do estudantado, porque o estudantado non ten alternativas asequibles, así como a universidade pois non fixo, non puido facer, ou que fora, o Concello pois tampouco. No Concello sabe que, por exemplo, en Castro del Viño, que falábamos antes, se construíron edificios de 4 plantas que ese público, é dicir, eses apartamentos son só únicamente para traballadores da universidade e estudantes. E iso era unha aldea. E agora ten edificios de 4 plantas. É dicir, algo está pasando e algo se deixa que pase. Es que sí, es que por ejemplo aquí en Coruña está la residencia de Rialta y Siglo XXI, que están en las zapateras, están en las afueras, pero además tienen unos precios muy altos. Pero por ejemplo en Santiago hay 1000 plazas de residencia pública y en Coruña, después de 20 años pidiendo, hay solamente 44. Y es como, creo que una ciudad como Coruña debería tener bastante más plazas para estudiantes, porque además la demanda está ahí, sobre todo gente que está en primer año, que a lo mejor muchos se van a residencias porque quieren conocer gente y cosas así, porque lo normal es que la gente en primero o segundo vaya a residencia y luego a lo mejor desea cambiarse un piso. Pero claro, en Coruña la oferta pública son solamente 40 plazas, que imagino que solamente conseguirá gente que cumpla las condiciones muy exigentes, porque no hay mucha oferta. Hai por aí un par de más levantadas. Miriam, que levantou a man. Placio, non sei se quere volver a intervir, pero se queredes encender o micrófono e intervir, adiante. ¿Puedo participar? Por supuesto. Sí, Miriam, te escuchamos. Mira, yo solo quería decirles un recuerdo histórico que hará, bueno, no sé si a lo mejor ya casi 20 años, cuando era vicerrector José Luis Martínez de Obras en la universidad. Él podría contarles más, porque yo solo tengo el recuerdo del tema. Hubo un concurso que además se ganó y se iban a hacer de viviendas para estudiantes dentro del campus. Y que yo no recuerdo cómo eran, pero me parece que es interesante que
que podáis de quitar eso del recuerdo y ver qué posibilidades reales podría haber de tenerlo y de discutir si les parece bien que estén dentro del campus. Y bueno, y después se frenó todo y no se hicieron. Era solamente, no sé si Plácido se acuerda de esto, pero fue toda una experiencia que hubo. Sí, por suposto, Miriam, gracias. Eu cheguei a ver algunhas imaxes diso, de feito, cando eu participei en delegación de alumnos como representante de estudantes, era algo que se reclamaba todos os anos e que non se conseguiu avanzar nada. Eu creo que seguimos case exactamente igual, é dicir, a Coruña necesita alternativas residenciais para o seu estudantado. Sí, bueno, eu non sei se me dades a palabra. Sí, adiante. Bueno, por complementar o que acaba de decir Miriam, que bueno que estás aquí, Miriam, por certo, gracias por estar aí. E aí activa, efectivamente, en que ano foi? Sí, houve un concurso promovido por Xosé Lois Martínez, cando era vicerrector dun anterior equipo de goberno, hai dous equipos de goberno, e gañara aquela proposta Ivón Bilbao, que hoxe é membro de Arquitectos de Cabeceira, ¿no? Que facía un edificio moi plegado á topografía, un edificio moi integrado no medio, con espazos colectivos. Bueno, era un edificio, máis que un edificio, efectivamente, era un hábitat, unha máquina de habitar, unha máquina que pretendía estimular a convivencia entre estudiantes de diversas facultades e tal, e estar cerca de efectivamente das facultades. O proxecto universitario completábase daquela con un anteproxecto que se chamaba Campus Center, que pretendía introducir dentro do campus un edificio con tendas, con minicines, con certas cousas, pretendendo traer vida da cidade para o campus, un pouco para paliar esas eivas que algúns de vos denunciades aquí, non? De que vivir no campus significa perderte parte da vida da cidade, evidentemente. Bueno, nada máis, eu estou oindo isto moi interesado e me está parecendo todo moi interesante, me está parecendo moi ben a metodoloxía de análisis que estades aplicando, inda que, como profesor de dibuixo, teño que decir que, carallo, profesor de análisis arquitectónico que tuveste es un profesor de análisis arquitectónico malo, porque os dibuixos que vexo aquí son moi apurados, moi básicos, joder. Non teñen os mobles, non teñen, bueno, en fin, non me vou a estender en eso ahora mismo. Supoño que son dibuixos moi apresurados. Nada máis, era por facer un chiste. Veña, saúde. Digamos que son croquis de servilleta, tampouco era a intención entrar a Este que estamos vendo está cojonudo. Sí, faláramos de croquis de servilleta porque a idea é se viña algunha outra persoa que non era de arquitectura ou se o día de mañá facíamos isto con xente que non era de arquitectura que tamén debuxaran o seu piso. Sabes o que lle falta para ser un esquizo de servilleta? Eso que pon nunha esquina. Gracias por venir. Gracias por su visita. En fin, bueno, no, moi ben, estupendo, magnífico. Magnífico. Non sei se había algunha outra palabra máis pendente. Vale, pois se vos parece ben, retomamos e continuamos. Cris, por favor, se podes pasar a seguinte diapo. Vale. Bueno, dentro da experiencia vital ou personal, o primeiro piso sí que nos ensinou moito do que non queríamos ter. En este caso,
esta non, cronolóxicamente non exactamente a seguinte vivenda ou seguinte piso de estudantes no que estiven, pero sí que cumplía os patróns que o primeiro ano vimos que eran necesarios, é dicir, procurar que fora o máis exterior posible, neste caso conseguimos un piso que todas as estancias eran exteriores e nos mudamos de barrio. Neste caso, xa non estábamos tan en contacto co que é o centro da cidade, nos mudamos á zona de Elviña segunda fase, e si ben, en determinados aspectos, tiñamos algunha carencia, un pouco como o que pasa arriba en Elviña, en esta zona, pois, por exemplo, como estudante de arquitectura, acceder a unha papelería técnica, pois a oferta que había pois non era a máis grande, pero sí que ganamos moito en calidade de vida. En calidade de vida xa non só por o que é a vivenda en sí, que tiña unhas características de construcción mellores, unha vivenda que tiña 10 anos menos, 9 anos menos que a anterior, e o seu estado de conservación era mellor, pero tamén por a súa localización. En Elviña segunda fase, en contacto coa Rúa Pablo Picasso, que recentemente acababa de ser reformada, sí que o que vimos moi positivo deste novo piso é que os aledaños estaban cheos pois de zonas verdes, onde ti podías simplemente pois irte a tirarte debaixo dunha árbore no verde a ler un libro ou facer ocio ao aire libre, que era algo que nin se nos pasaba pola cabeza o primeiro ano estando en el Bronx, estando en Los Mayos. Nese sentido, este piso sí que nos deu maior nivel de confortabilidade. O acceso a supermercado e todo isto era moi bon. Algúnha eiva, bueno, positivo tamén estaba Pajaritas moi cerca para subir á universidade, pero, por exemplo, dentro da programación da universidade, si querías ir a un dos centros deportivos ou polideportivos que había vinculados, pois estaban máis ou menos lonxe, as bibliotecas da universidade tamén estaban relativamente lonxe e, por outro lado, o ocio nocturno tamén estaba lonxe, é dicir, tiñas que escoller ou volver en taxi ou volver a pata porque non había un servicio nocturno de Mouchobús como hubo en anos posteriores. Pero, bueno, en relación co que é a vivenda anterior e entrando nun rango moi parecido de precios, evidentemente o que tivemos que facer foi salirnos máis lonxe do centro. Parece que cuanto máis lonxe do centro, máis fácil é conseguir un precio que sexa máis ou menos razonable para estudantes. Neste caso, pois... Salvo en Castrolviña, que ali están os precios pensados para estudantes recén chegados. É que, claro, é que a programación desta zona non era tan de estudantes. Claro, é que o problema é que o precio e a oferta van da man. É dicir, en Elviña a oferta vai enfocada a estudantes. E como xa o saben, isto xera unha inflación nos precios. Neste caso, Elviña segunda fase non é que sexa un barrio no que haya demasiados estudantes. Entonces, neste sentido, sí que xoga no regateo do precio ao favor do demandante de vivenda, neste caso. Se pasamos ao seguinte, este outro exemplo, esta é xusto a vivenda anterior a que acabamos de ver agora. Posteriormente a estar nos Mallos, nos mudamos un pelín máis cara ao centro. Neste caso, vivíamos na zona de Juan Flórez, nunha torre que é moi conocida, e, claro, a nivel de calidad de espacios, de relacións, de salón, con dormitorios, cociña e demais, estaba moito millor. É dicir, non era un piso de constructora, este é un piso de autor, de un arquitecto moi afamado galego, e, si ben, tiña grandes virtudes, como era a ventana corrida, esa relación de espacios e demais, tamén tiña unha serie de defectos. Os defectos xa non tanto derivados da concepción arquitectónica do proxecto, sino tanto da falta de cariño e de mantemento do edificio en sí. Todos, según nos vamos facendo maiores, necesitamos
que máis que menos pasar polo médico e ter algún retoque. Este edificio está de paquete, por exemplo, nós vivíamos na planta terceira e vivíamos pois, en un piso que era enfocado para estudantes e estaba do trinque, é dicir, tal cual se fixo no 71, nos entramos en 2006, 2007 a vivir aquí. Defectos, co tema da humedade, por exemplo, que, joder, para un ourensán estar en un clima como da Coruña, que ten unha humidade moi alta, se nota mogollón. E, por exemplo, había defectos, eso, derivados da falta de mantemento, pois, eso, entraba o aire directamente polas ventanas ou moitas veces non se podían pechar. Virtudes, por exemplo, este é un edificio que se plantexou no seu momento xa desde un principio con unha calefacción comunitaria centralizada, o cual facía que, aínda que houbera moita humidade, por outro lado, sí que había calor, é dicir, no período de inverno non sufrías frío. Había un problema que era, por exemplo, no noso caso non podíamos cerrar a calefacción. É dicir, ríete tú de las soluciones eficientes con el medio ambiente, nos aquí, para baixar a temperatura, directamente o que tiñamos que facer era abrir as ventanas. É un pouco heavy como regulador climático do edificio. E despois, sí que se poderían facer fincapé en algún pequeno detalle, por exemplo, que falábamos do tema da intimidade, neste caso, pois cada un tiñamos unha habitación, a nosa propia intimidade e demais, pero a través do cuarto de baño, o cuarto de baño estaba ligado a un patinillo que vai de arriba a baixo sin ningún tipo de cortalumes, nin nada parecido, e claro, podías falar directamente con alguén que estivera no cuarto de baño 3 plantas máis arriba. É dicir, o tema dos ruidos que se comunicaban por ese patinillo vertical sí que a veces xeneraban problemas cos veciños, evidentemente os estudantes moitas veces nos salimos do horario habitual de unha familia promedio e a mellor se hai unha entrega ao día seguinte, estás traballando ás 2, 3 da mañán e se chenta un apretón tes que ir ao baño ou se tes que abrir ou cerrar un caixón, é o lóxico que o fagas. Por curiosidade, nos pasaba, é dicir, como os ritmos non encaixaban moito, xa non coa veciña que tiñamos encima, sino coa veciña que tiñamos 2 plantas por encima, que se queixaba de que polas noites íbamos ao baño e que tirábamos da cadena e que a despertábamos. E isto, sí que denota que, aínda que é unha peza, en concreto a Torre Galicia, é unha peza arquitectónica moi interesante, sí que os estándares da construcción que se fixo no ano 71 eran top, pero a día de hoxe ou revisión ou barbarie, é dicir, a tecnoloxía evolucionou moito a nivel de carpinterías, a nivel de instalacións e demais. O edificio está totalmente obsoleto, pero claro, estos son unha serie de problemas ou inconvenientes que, claro, estamos falando de propiedade privada, non pública. Entón, claro, obligar a todos os propietarios da comunidade, que é unha comunidade moi grande, a aceptar unha derrama para mellorar este tipo de cousas se me antolla prácticamente imposible. Pero, bueno, a efectos do que a vivenda, claro, no noso caso tamén é curioso porque a torre é como unha especie de torre de Babel. Depende da planta na que caigas, os precios varían moitísimo e as calidades das vivendas tamén varían moitísimo. Perdón, Dani, continúa. Sí, Dani. No, Dani, si queres. Nada, iba a aproveitar para comentar que ahora mismo vivo nesa mesma torre, pero plantas máis arriba, e se ti decías que as ventanas estaban mal no 2006, estamos en 2020 e o noso piso sigue con ese mismo problema. Temos as ventanas de un solo cristal, en moitas zonas xa non está a silicona, entonces temos aluminio, cristal aluminio directamente, e na zona onde lle dá o vento entranos toda a agua e fanse pompas de agua no inverno e as nosas ventanas asubían constantemente e nada. E que a torre, conforme vai ascendendo, o tema do vento será cada vez máis interesante, non? No terceiro será unha tontería en comparación coa última planta. Sí, se acentúa igual que o bamboleo das lámparas. Iba a decir eso mismo ahora, que a lámpara do salón nunca vimos quieta, sempre está bailando. E o tema da ventilación do baño tamén, nadie do noso piso fuma, pero sempre, de vez en cuando, cheira a tabaco, porque o veciño fuma, entonces,
Sí, tamén nos chega. Correcto, sí, sí. Por exemplo, no noso caso, eu neste edificio vivín en 2 pisos distintos. Os 2 no terceiro. Creo que eran terceiro B e terceiro C. A mudanza foi cojonuda porque simplemente cruzamos o Rellano. E quería entrar no motivo de por que nos movimos do primeiro piso no que estábamos. Chegado a un determinado punto, os caseiros estaban contentos con nós e pararon e dixeron, mira, levamos tempo dándolle voltas, este piso está pues como estaba desde un principio e, bueno, creo que é o momento de invertir un pouco nel, mellorar a cociña, que estaba por módulos exentos, cambiar e quitar o enmoquetado que había no salón, facer unha serie de melloras que non eran mellorar as carpinterías, pero, bueno, nos nun momento dado dixemos, joder, pues perfecto, porque isto nos vai afectar positivamente e se nun momento dado, pues, para facer as obras temos que quitar todas as nosas cousas e demais, estamos dispostos a facelo. O problema foi que nos dixeron no último momento que o precio do piso directamente se duplicaba. É dicir, vimos como fixeron unha inversión mínima, bueno, a que puideron, é dicir, arreglaron cociña, arreglaron algún tema de acabados e demais, non tocaron as ventanas, pero se o precio do piso era 1, directamente foi 2. Entón, claro, este tipo de cousas sí que as vemos como estudantes, como no momento en que ganas o debate e che dicen, sí, venga, vale, vamos a facer melloras no piso, eso conleva un efecto colateral, que é que o precio do piso automáticamente vai aumentar. Sí. E claro, isto foi para nós un factor determinante e, aunque o piso non dudo que quedara de puta madre, pois nos tuvemos que mudar de aí. Sí, pasa de ser de estudantes a ser de burgueses. De burgueses ou de quen se poida permitir, pero o que non é normal é que o aumento de precios sexa do 100%. Hai por aí unha man levantada de Vicente, que igual se fai unha intervención breve para non alongar moito. Sí, por mí non hai problema. Sí, no, es porque me llamó la atención lo de que sea prácticamente imposible. No sé, yo creo que si tú ofreces un servicio, igual que ahora le están obligando a cualquier establecimiento, pues a mantener unas medidas de seguridad en cuanto al tema sanitario, pues también tendrás, si estás alquilando una vivienda, que tenga unos mínimos, ¿no? Entonces, pues no sé si un nivel de eficiencia energética X o que un porcentaje del alquiler se vea o se tenga que ver a final de año en un gasto de mejora de la vivienda, ¿no? Yo creo que sí que tiene que haber medidas. No sé, supongo que estáis al tanto, pero el tema que comentasteis antes del Airbnb y también lo de si es solo vivienda de estudiantes o de familias. Hay gente que está yendo a trabajar a sitios como son las Baleares o como son las Canarias, que ese tipo de negocios de alquiler está destruyendo la forma de que puedas ir a trabajar allí. Recuerdo que había un catedrático de Derecho Administrativo que hablaba de que no había alquileres por debajo de 1.500 euros por habitación en las Baleares, que médicos, enfermeros estaban necesitando poner zonas de camas en los propios hospitales porque no tenían sueldo para pagarse un sitio donde dormir. Entonces, bueno, yo creo que ahí pues sí que puede haber medidas públicas, igual que hay para regular muchas otras cosas, como puede ser el caso de ahora mismo, ¿no? Con el coronavirus. Y bueno, otra cosilla que os dejo ahí, que también puede ser de interés, es cómo cambian esas viviendas pues de comunidad autónoma o de país. No sé si os planteasteis eso. Y ya está. Temos aí a Tania, que creo que xa nos vai a falar de cousas máis exóticas de comunidade autónoma e de país. Sí, bueno, eu primeiro iba a mencionar o meu piso xa de terceiro de carreira, que foi en Valperra, e que ten comparte unha característica co meu seguinte piso de cuarto de carreira. E foi que en tema de barrio e de mobilidade e de intimidade, pois xa melloráramos moito, pero o que había detrás dese piso en tema de legalidade pois era todo moi sospeitoso e aí non estaba regulado porque é moi difícil meterse en tema de particulares, xa non o levaba unha agencia, levaba un particular, entón
ti para un particular é moi difícil que poidas intervir en que condicións ou non ten o piso. Entón, o que nos atopamos foi que, como se pode ver, hai un hall 1 que é o que vai directamente das escaleiras e ao entrar aquí, o señor pois abre unos como para entrar en un piso e atopámonos que había un segundo hall e díxonos que isto antes era un piso que dividiron en dous. Entonces, desde fora ti era imposible que o superas. Solamente ao entrar aquí. Entón, estaba o piso 2 que era de outra chica e logo o meu piso que era ese de aí. Entón, todo nos parecera como moi extraño, non sabíamos que había detrás de eso. E ainda por encima, pois non nos quixo domiciliar o tema do pago do alquiler, tiñamos de que pagar en man cada mes e ademais non nos chegaban as facturas da luz porque tiña como un contador na entrada na que se supón que no precio que nos pagábamos estaba incluído X porcentaxe de luz, bueno, de potencia ou de voltios ou de luz mensual e que si non nos pasábamos o alquiler que non lo cubría. Entón, bueno, estiven aí o tempo escolar que correspondía e cando nos fomos fíxonos un cálculo e díxonos, bueno, pois solo vos pasáchedes pois 20 euros, é o que te metedes que pagar. E fora todo como moi que se escapaba dos ámbitos legales, digamos. E claro, aínda que sabes eso, pois claro, ofréceche eso, unha habitación que ten ventana, un salón que está bastante ben, un tendal cuberto, entón, pois, aínda que hai certas cousas sospeitosas, pois ao final a nada que che poña como unha característica que consideras boa, ao final acabas tendo a este tipo de pisos. E logo, se pasades a seguinte, aí, a miña seguinte experiencia tamén así con ámbitos fora da legalidade foi en Málaga, cando estiven de SICUE, que, bueno, se xa en Coruña nos parece complicado todo este tema, imaginade nunha cidade tan turística como Málaga, donde todo, absolutamente todo, está enfocado a máxima rentabilidade e o menor espazo posible. Entón, así, cheguei a este piso que xa non é que fora un piso dividido en dous, sino que era un piso donde foron dividindo cada estancia do piso en subpisos. Así que o piso inicial acabou sendo 4 pisos, creo. Entón, como se pode ver, é que era absolutísimamente mínimo. E ainda por encima daba a 2 patios que se pode ver que a cama era máis grande que os propios patios, casi. E, bueno, a pesar de que está debuxado así un pouco sin escala, non? Pero bueno, non tiña forno, non tiña apenas luz. Bueno, era fresco, eso sí. E donde está o armario, si te poñías así cos brazos abertos, podías tocar ambas paredes. O sea, ese era o ancho do piso. E bueno, en tema de barrio e eso, moi ben, porque estaba totalmente céntrico, estaba a 10 minutos andando da facultade e a 10 minutos da praia. En mobilidade, bueno, todo super ben, pero, bueno, en tema de intimidade, moi mal, moi mal. Como se pode ver, é que o sea, a habitación daba a través do patio coa cociña do veciño. Entón, se tiñas a cortina aberta e que víalo perfectamente, era como se estiveras dentro do mismo piso, o sea, era increíble eso. Entón, si... Fixestes vos amigos, Tania? Sí, mira, pues de feito queríamos contratar internet para ese piso, pero internet, claro, 40 euros para compartir entre 2 persoas, pues, a ver, sai caro para ter internet e non había ofertas máis baratas, non? Entón, chegamos a ir a petarlle ao veciño para preguntarlle se tiña internet e o podíamos compartir con él. E foi tan majo que nos lo deixou como por 8 euros por persoa ou así. Non me acordo, era moi, moi barato. E sí que chamábase Luís e recordo que temos falado con el da habitación en plan, oye Luís, vamos a ir a pagar internet, vale? El vale. E así.
E tiñamos... Socializar a conexión en internet. Sí, tiñamos como un linguaxe que nunca chegamos a acordar, pero sabíamos que era que si un tiña a cortina baixada, o outro abría e aproveitaba para ventilar a habitación, porque ventilar os dous á vez era moi incómodo. Víalo a él sin camiseta e cociñamos uns espaguetis e non era nada cómodo, a verdad? Entón, eu miraba e se vía que el tiña a cortina tal, pois entonces abríamos nos para ventilar. E así, despois constanos que bueno, a nos tiñanos un precio, pero cando nos íbamos e viña a temporada de verán, ao mellor pois duplicaba facilmente, ao mellor chegaba a 600 euros este piso de ancho de persona con brazos abertos. Eso, decir, perdón que faga un inciso, pero eu no meu caso personal non nos pasou, pero sí que teño compañeiros aos que directamente lle alugaban menos os meses do verán. É dicir, estabas obligado sí ou sí, aínda que quixeras continuar o ano seguinte, a retirar todas as túas cousas, porque directamente si estaba o piso, aínda que estivera destartalado, nunha zona máis ou menos próxima á praia ou a zonas máis demandadas por o turismo, sí que os precios se duplicaban ou triplicaban no período estival. E que lle sacan moitísima rentabilidade no verán. Sí, o meu piso estaba nos mallos e tamén o alquilaban no branco, cal ao final é toda a cidade turística. Sí, toda a cidade. Sí. Bueno, outra cosa que non falamos, que decía antes o compañeiro de temas de legalidades e demais, os últimos pisos de estudantes que eu tiven, por exemplo, sí que a fianza a depositábamos na Xunta de Galicia, de maneira que se fiscalizaba de alguna maneira. Pero, por exemplo, estou recordando o meu primeiro piso, o contrato que tiñamos era un contrato entre particulares destes que se compraban no estanco, é dicir, a validez era prácticamente a mesma que unha servilleta firmada por ambas partes. E asumías isto por descoñecemento e porque naquel momento non había unha mínima fiscalización deste tipo de alugueres. Co paso do tempo, creo que a situación a día de hoxe é diferente no tocante á fianza, que era algo que, por exemplo, no noso caso, as dúas primeiras fianzas as perdimos porque directamente o propietario se negou a devolvérnolas, aínda que o piso o entregamos tal cual estaba cando entramos. E claro, isto xeraba tensións, pero ao final era unha situación incómoda para ti, porque demandabas algo que entendías como xusto, pero a outra parte se cerraba en banda e a súa resposta era non. E ao final terminas tragando, é dicir, non tes outra alternativa. Pois eu, Dani, teño a experiencia contraria, é dicir, eu nunca me cadrou, é dicir, nunca me deixaron o de poñer a fianza na Xunta, pouca xente coñezo que lle deixaron, e bueno, e logo pisos que teñan o certificado de eficiencia enerxética, que é obrigatorio para alugar, tampouco os teño visto nin coñezo a quen os teña, co cal, bueno, estáse incumprindo hai poucas cousas, pero as cousas que hai estánse incumprindo flagrantemente. Sí, e ademais, a nivel de certificación enerxética, isto xa por actividade profesional que levamos a cabo miña compañeira e máis eu, sí que é algo que temos dentro da nosa carteira de servicios e algo que facemos habitualmente, sobre todo para ventas. En temas de alugueres non se fai, e despois tamén habería que entrar a profundizar tamén na calidade dese servicio prestado, é dicir, ao mesmo tempo que facer unha certificación enerxética pois require un desplazamento, facer medicións de diferentes fachadas, tipos de carpinterías e demais. Tamén hai moitos certificados enerxéticos que están tramitados e que están depositados, realizados por xente que non é de perfil técnico, por guardeces, por xente de mantemento ou xardineros, e a día de hoxe non se comproba, máis alá de pode ser que puntualmente te pidan o certificado enerxético para facer un contracertificado e revisar si está feito de acorde á realidade do piso, pero son casos moi pequenos. No caso de miña compañeira máis eu, que levamos anos facendos, pois creo que nos requeriron en Salamanca.
pero aquí na Coruña, por exemplo, todos os que fixemos, nunca se comprobou se ese certificado enerxético estaba feito de maneira profesional e de acorde coa realidade do piso. E isto é unha realidade que vivimos a día de hoxe. Que decir ten que o Estado español leva anos pagando multas a Europa porque cando xa era obligatorio facer certificación enerxética, non para obligar a facer melloras nas vivendas, sino igual que ti, cando compras un coche, miras os consumos, a certificación enerxética ao final o que mide é a demanda de enerxía que se necesita para estar confortable e as emisións de CO2 que se dan á atmósfera. E na maior parte dos casos, espero que a día de hoxe xa isto este cambiando, pero se facían de maneira totalmente aleatoria. En moitos dos casos, incluso facendo unha competencia desleal cos profesionales que o facemos de acorde a como se ten que facer e hai ofertas por internet, rollo, tú me mandas los datos que yo te pido e te lo mando por 30 euros. E iso é unha realidade que se vive a día de hoxe, cando se supón que está máis fiscalizado e máis normalizado todo o tema este de certificación enerxética. Y también el tema que dices de legalidad, por ejemplo, en el caso de Zapateira, llevan 20 años alquilando galpones que no tienen ningún tipo de cédula de habitabilidad y mucho menos se puede hacer un contrato con un depósito, una fianza depositada a la Junta y el Concello ya lo sabe, ya en el 2008 se hizo un informe por parte de la ERSAC, todo el mundo lo sabe y llevan allí 20 años alquilando galpones sin ningún tipo de validez legal. Y luego también en cuanto al tema del alquiler turístico, que claro, de normal lo vemos como que es una cosa de Madrid, de Barcelona, de Baleares o así, pero aquí en Galicia el año que viene es año Xacobeo y en Santiago hay un montón de gente que yo conozco que tienen que dejar los pisos porque los dueños os quieren alquilar de cara a sacar un montón de beneficio por el año que viene. Y bueno, eso no sé todavía si va a afectar a Coruña o no, porque claro, mucha gente que a lo mejor va a Santiago, luego igual quiere venir a Coruña porque solamente es media hora en tren. Por completo. Michael, xa que estás, nos queres contar a realidade de outros países? Sí. Bueno, yo como no tengo mucha experiencia de alquiler de pisos de estudiantes en Coruña, sí que tengo experiencia de intercambio y bueno, yo estuve un año de intercambio en Montevideo y el segundo cuatrimestre estuve viviendo en este piso que bueno, es un poco particular porque claro, en Montevideo la tipología de vivienda de una planta con techos altos es muy típica en la zona centro, en torno a donde está la facultad. Y claro, yo estaba buscando pisos, sobre todo el segundo cuatrimestre, que como Uruguay es un país que a priori, como es Sudamérica, puede parecer barato, pero una vez llegas allí te das cuenta de que Sudamérica no es tan barato como parece. Que Uruguay es un país que ir a hacer la compra igual te vale un 30 o un 40% más que en España. Y en cuanto a tema de alquileres, no era más barato que Coruña para nada, se parecía más a Madrid casi que a estar en Coruña. Entonces, bueno, yo venía de llevar 8 meses ya en Sudamérica, ya mi gasto estaba un poco desviado y quería ahorrar dinero, y encontré esta opción que era barata, y además estaba muy bien situada, estaba a 500 metros de la facultad, tenía un parque al lado, estaba a 500 metros del paseo marítimo, tenía tiendas, tenía las zonas de ocio, estaba muy bien comunicado en bus, en cuanto a eso era perfecto, pero claro, luego, por ejemplo, te das cuenta de que cuando llegas, mi cuarto era como un altillo, ¿no? Porque aquí lo que vemos, lo de arriba es la planta baja, como que tú entras y llegas como a un patio que estaba cubierto por una claraboya, todo muy luminoso y muy bonito, y los cuartos daban ahí, pero claro, luego el problema de este piso era la falta de intimidad, porque mi cuarto era, en la parte de abajo era como un altillo que estaba encima de la cocina y el baño. Y mi cuarto era un lugar de paso a la terraza, que sí, estaba muy bien estar en el centro de Montevideo, estar al lado de la facultad, pero al fin y al cabo mi cama estaba debajo de una escalera que daba a la terraza y era casi como una cama de Harry Potter, no sé cómo llamarlo. Porque... Fíjate castigado, Michael. Sí. Y el tema era ese, que realmente la privacidad en esta casa no había ninguna. Porque luego estaba, por ejemplo, había el cuarto principal, que es el de abajo a la izquierda, que ese sí, me refiero, ese tenía un espacio grande, tenía una cama normal y todo, pero ese era el cuarto de la dueña de la casa. Pero luego, por ejemplo, el cuarto de arriba
a la izquierda era un cuarto tan grande como el principal, pero que la dueña dividió en dos. Y claro, la división de ese cuarto ni siquiera estaba hecha con un tabique, estaba hecha con un biombo de madera que tampoco te permitía ninguna privacidad, ni aislamiento acústico, ni nada. Y para entrar en el cuarto de la esquina había que pasar por el cuarto del medio. Entonces, al final, en ese piso, la privacidad no había ninguna, y si la cosa funcionaba bien era porque había confianza entre la gente que vivíamos allí. Porque claro, yo a lo mejor estaba viendo una serie y pasaba alguien a la terraza a colgar la ropa. Entonces sí que es cierto que si no fuese por la confianza entre la gente que compartíamos ese espacio, no creo que fuese para nada viable estar en esas condiciones. Sí, También, bueno, ¿sí? Perdón, nada, que creo que tamén funcionou porque sabías que era temporal e Claro. porque estabas de intercambio, pero si te pilla esto en Coruña con expectativas de botarte aí varios cursos escolares, puf. Sí, porque yo en ese momento, cuando volví del segundo cuatrimestre, ¿no? Entre que había gastado más de lo que pensaba y todo, pensé, bueno, es una opción que es mucho más barata que cualquier otra opción que veía. Además, muchas veces había encontrado cuartos que valían igual un 50% más que este y no tenían ni ventana. Y este, dentro de lo que cabía, era muy luminoso. Y tenía ventana, porque claro, eso era una cosa que yo quería, tener ventana, porque la verdad me habían ofrecido un montón de habitaciones que yo decía, ¿quién vive aquí? Porque la verdad no lo veía muy normal. Entonces, claro, yo pensé, bueno, me quedan 4 meses y es barato y, bueno, para lo que me queda aquí, pues creo que está bien. Y estuve viviendo durante ese tiempo. Y luego, otro caso, que yo también, el año 2018, me dieron una beca FAR del Ministerio para hacer prácticas en la India. Y bueno, aquí era un contexto muy, muy diferente, ¿no? Porque estaba en Ahmedabad, que es una ciudad que es, en cuanto a arquitectura, es bastante conocida, porque aparte de ser la ciudad de donde es Doshi, que fue el premio Pritzker de ese año, es una ciudad en la que Le Corbusier tiene bastantes obras, también Cannes. Entonces, bueno, es una ciudad que en cuanto a arquitectura es bastante conocida. Pero bueno, luego cuando llegas allí, ves que es un contexto totalmente diferente. Además, esta ciudad en particular es una ciudad muy, muy conservadora. Es el único estado de la India que tiene ley seca. No hay casi lugares, me refiero, el ocio nocturno, como lo entendemos aquí, de irte a un bar de fiesta y beber la cerveza o así, no existe. Además, claro, como es una ciudad donde la gente es muy conservadora y muy religiosa, un problema que me encontraba cuando buscaba piso, aparte de todo el tema del idioma, el desconocimiento de la realidad, el desconocimiento de la ciudad y todo, era que mucha gente, pues por motivos religiosos, te restringía pues cosas tan sencillas como cocinar carne, porque había gente que a lo mejor era de una religión en la cual no comían carne y no querían que en su piso comieses carne. Entonces, la verdad que buscar piso allí, como era una realidad tan distinta, fue un poco caótico hasta que luego al final unos amigos que conocíamos ya de antes de ir nos pasaron este contacto y la verdad que parecía bastante bien porque no teníamos ninguna restricción. Era gente que, aunque era de allí, entendía a lo mejor la mentalidad que teníamos nosotros de que eso de que nos pongan cualquier tipo de restricción para cocinar lo que sea en una casa que alquilas les parecía una cosa de otro mundo. Entonces tuvimos suerte de encontrar esta casa. Claro, a priori parece una casa muy bonita porque era una casa de un arquitecto famoso que aparece en internet y todo, era una casa de diseño, pero pasaba un poco como en el caso de la torre, ¿no? Que también la torre de Tania y Dani, que es una vivienda hecha por un arquitecto importante y todo, pero estaba el tema de la falta de mantenimiento, ¿no? Porque en verano, por ejemplo, en esta ciudad, bueno, en verano, en la época de monzón, porque allí no hay, está cerca del Ecuador, en la época de monzón se alcanzan temperaturas de 45 grados, entonces estar con un 80 o un 100% de humedad de 45 grados no es muy agradable. Y luego de noche las temperaturas mínimas muchos días eran de 30 grados. Entonces cuando nos mudamos a esta casa, éramos 2 becarios españoles, solamente una habitación tenía aire acondicionado. Entonces el casero dijo que iba a ponerlo en la otra. Y al final estuve 2 meses viviendo con temperaturas de 30 grados de mínima de noche, llamando al casero cada 2 o 3 días hasta que al final lo puso. Y entonces el problema era eso, sobre todo el tema de que no estaba bien acondicionada. En la planta baja
Porque claro, la flecha esa es la entrada, entonces tú entras y llegas como un salón a doble altura hasta la cocina y había un cuarto en la planta baja. Y luego había como unas puertas ahí que daban a un patio trasero que había bastante vegetación y claro, como es un lugar en el que hace mucho calor, ahí hay todo tipo de insectos, me refiero desde cucarachas a lo que salga de ahí. Entonces esas puertas no cerraban del todo bien, tenían un dedo de espacio por debajo de las puertas. Entonces la verdad no había manera casi de controlar que no entrasen bichos o así. Y el casero tampoco se preocupó mucho de ese mantenimiento. Y luego también estaba el tema de que como era una ciudad en la que justo yo estaba en la época de monzón, que era junio, julio y agosto, cuando caía el monzón más fuerte, en la casa entraba agua. No entraba en plan gotera, pero a lo mejor se filtraba por la pared y llegaba de trabajar y me encontraba el cuarto, que la mitad era un charco. Menos mal que entraba por la pared, no era una gotera en medio del cuarto. Pero el tema es ese, que aunque sea una vivienda que es de un arquitecto con prestigio y tiene cierta calidad en cuanto al diseño y eso, si no hay mantenimiento, al final acabas teniendo el mismo problema que en cualquier otra vivienda. Joder, que interesante todo isto. Que, é dicir, na outra parte do mundo, na India, iso, o diseño ata certo punto se mantén, cantas cousas en común e incluso en culturas tan diferentes. Sí. Non sei se alguén quere apuntar algo máis, senón que levamos bastante tempo, igual é tempo de irlo pechando. Eu creo que se conseguiu o que se pretendía. Vimos moitísimas cousas, un grande abanico de cousas, que era un pouco o que pretendíamos reflexar. Se alguén quere comentar así algunha cousa xeral ou conclusión. Me gustaría salientar unha cousa que dixo Michael da súa vivenda en Uruguai e que os meus compañeiros de piso primeiro ano empatizan con el ao 100%, aínda que sexa en planos temporales distintos, y cito textualmente: era una cosa que yo quería, tener ventana. Me parece unha afirmación dura e rotunda e clara. E bueno, ahora si queredes, o que podemos facer é activar as cámaras e abrir unha última rolda de participación, se estades de acordo. Vale. Sí, eu xa encendín. O de activar as cámaras é un pouco para que nos besades a cara, para que miredes que tamén somos humanos. E bueno, pero queríamos, non activamos ata agora para centrarnos sobre todo nestes dibuxos que compartíamos, que bueno, como se dixo, non son dibuxos de gran calidade, pero son dibuxos suficientemente explicativos. Bueno, non sei se aparte de Dani alguén quere comentar algunha cousa así máis en modo conclusión. Sí, que como son Plácido, como me está gustando isto que está pasando aquí. Que cantidad de posibilidades ten isto. Non quero decir máis nada. Estupendo. Sí, a ver, isto é un punto de partida, dende logo, era sobre todo para animar os estudantes actuais pois a visibilizar o sitio no que viven, é dicir, nos xa pasamos por iso e non pasa nada por contar, incluso é super interesante compartilo. Entón, animalos tamén dende o proxecto. Temos aí un formulario que en principio pensábamos ter para solucionar problemas. Se alguén nos quere compartir o piso donde vive, pois encantados de reflexalo para irnos facendo unha base de datos e poder analizar o estado da vivenda na Coruña. Estamos flipando cos teus fondos, Plácido. Descubrí a maquinita. Bueno, quería decir, si se me permite. Plácido está demostrando que no hace falta tener ventanas. ¡Viva la arquitectura de interiores! No, iba a decir que coño, que a ferramenta esta ten unhas posibilidades, refírome a clínicas de casas, incluso ao Teams, joder, que veñan máis debates como este, non? É dicir,
que aparezan ideas acerca do que debemos falar, porque efectivamente o espazo educa e todos estes espazos nos que estuvestes vivindo, e me conmocionou saber que alguén estaba dibuixando a Villa Mairea, creo que dixeches a Villa Mairea, nesa habitación sin ventana e tal. Hostia, dá para falar non só de como vivides, sino de prácticamente calquera cousa que estimemos que hasta ahora na Escola de Arquitectura ou na sociedade ou na Universidade da Coruña non se falou, non? Decir, esta ferramenta nos permite facer unha aproximación moi democrática a todas as nosas cuestións, non? Solamente quería pechar así, eu. Moi ben, pois, bueno, este é un primeiro paso. Haberá máis eventos e máis jornadas. Pero que veñan esas ideas, non? Que veñan, que a Clínica de Casas pode darlle soporte a moitas destas ideas. Parabéns. Ou por lo menos simplemente debatir sobre elo e facelo real. Porque parece moitas veces que convivimos con estas realidades que vemos que son paralelismos exactos en Uruguai, na India, aquí ou en cualquier outro país. Ao final, a especulación é a que nos leva a sufrir este tipo de realidades, non? E la pela es la pela. É dicir, ao final é unha cuestión de cartos e de que o ser humano está acostumbrado a adaptarse casi a cualquier situación que se poida permitir. E nestos casos están moi por debaixo dos estándares mínimos que se lle desexarían a calquer ser humano. Outra cousa sería entrar a falar desta mesma realidade, por exemplo, dentro dun campo de refuxiados. Tamén podería ser interesante, non? Problema da tua habitación cando non tes habitación. E tamén me gustaría dar pé, Carmen levantou a man, non sei se quería comentar algo. Sí, era moi breve, dar a Nora outra vez, que pareceme unha charla señal, aparte como estaba así co tema dos croquis e tal, e o que decía David, de centrarse, de apagar as cámaras para centrarnos neso, pareceume señal. Ao final, o que decíades todos, que ao final, por inconveniente que sexa unha casucha, sempre haberá un pobre que non poida pagar unha mellor. Unha petición moi breve a Plácido, xa que está aquí, que ao final temos unha falta tremenda de referentes. Cando saímos e chega o primeiro proxecto real, non temos referentes de que, o sea, sí, a Villa Mairea está moi ben, non? O referentes reais. Referentes reais. O sea, sí, está moi ben facer o museo de tal, facer un proxecto tamén en cuarto de vivendas en orzamento, facer o refuxio para o pintor que ten pasta, por suposto, non está no sector cultural do 99% que non teñen para chegar a fin de mes, de que precisamos referentes, precisamos facer proxectos de vivenda digna, precisamos achegarnos a cal é a problemática da vivenda de estudantes, e que, por favor, que salgamos ás veces un pouco nas escolas a que é o que precisa a sociedade, de que, aparte deses proxectos majestuosos, tamén fagamos os proxectos reais, saibamos o que costa un pavimento de Leroy Merlin ou un pavimento de roca de Señal, e que nos acheguemos a esa realidade, porque ao final os clientes que chegan non son os profesores con orzamentos infinitos. Os clientes que chegan, ao menos a nós, moitas veces é xente que non pode pagar outra cousa e non temos eses referentes. Entón, é un convite a Plácido, como director da escola, que, por favor, que teñades eso en conta, que a realidade, a sociedade actual, dista moito deses programas dados para os proxectos das asignaturas, non? Que fagamos algunha vez ou traballemos sobre a realidade e demos respostas á sociedade do 99%, a sociedade das maiorías e non das minorías. E moitísimas gracias. Tomamos nota.
Claro que sí. Eu quería dar as grazas tamén ás persoas que están detrás, a Cris, a Sara, que Cris que estaba pasando as imaxes, Sara que estaba deixando entrar a xente, ordenando as palabras, e tamén a Iago, pois que nos puso ese fermoso cartaz co cuadro dos comedores de patacas de Van Gogh que nos deu unha salida moi ben. Ao final, os estudantes somos tamén comedores de patacas. Parabéns. Parabéns e grazas a todas e todos. Perfecto. Até a próxima. Chao. Próxima. Chao, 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 chao. Chao, chao.